Este sábado vaise celebrar a 17ª Festa da Palabra da Insua dos Poetas, que nesta edición rende homenaxe ao legado cultural, político e literario de Castelao. O evento, impulsado pola Fundación Insua dos Poetas, converte cada verán a Esgueva na capital da exaltación da cultura e a lingua galegas. A xornada comezará coa entrega de premios. Son 7 galardóns que todos os anos temos a sorte, temos a honra de que o escultor Acisclo Manzano, que hoxe nos acompaña, pois sexa o autor destas pezas orixinais e únicas. Como a cada ano, no transcurso da celebración vaise descubrir a nova instalación escultórica da Insua, neste caso, realizada polo escultor ourensán Antón Pulido en homenaxe a Castelao. Para nós, este monumento é unha metáfora. É unha metáfora da busca da identidade, da cultura ou da memoria de Galicia, coa figura de Castelao como guía ou como a personificación desa meta. É unha invitación a un encontro significativo cunha parte fundamental do ser galego. Tamén se presentará un texto inédito sobre Castelao, obra de Blanco Amor. Cando morre Castelao, o goberno que el presidía o Consello de Galiza, que era o goberno galego no exilio, pois encárgalle a 3 persoeiros 3 monografías, 3 traballos. A Luís Seoane encárgalle o Castelao artista. A Eduardo Blanco Amor encárgalle o Castelao escritor. E a Ramón Suárez Picallo encárgalle o Castelao político. Xa sabemos as circunstancias daquel momento, a guerra mundial, toda a conmoción que existía naquela altura, e Seoane realiza o seu traballo e publica ali, en Bos Aires. Eduardo Blanco Amor realiza o traballo de Castelao escritor, pero non chega a publicarse.